Dor crónica. A dor crónica é un desafío para a saúde pública que en España afecta o 25,9% da poboación e máis a mulleres que a homes. Non só afecta fisicamente, senón tamén emocional e socialmente, e aínda que se avanzou moito no seu coñecemento, o que sabemos con certeza hoxe en día é que é necesaria a participación activa de profesionais e pacientes para abordalo con garantías. Os tratamentos nos que o paciente non se involucra non son efectivos por si sós. O autocoidado é clave e hai algunhas actividades e exercicios que podes realizar en casa para manterte activo e reducir o impacto da dor na túa vida diaria. Usar técnicas de respiración e relaxación, mindfulness ou establecer un horario de soño estable axudan a conseguir un bo descanso que é fundamental. Atopa actividades que te gusten e realízalas 30 minutos ao día. Non teñen que ser seguidos. Poden ser 3 paseos de 10 minutos. Lembra que a constancia é a clave. E se necesitas axuda para conseguir esta mobilidade necesaria, recorre ao teu fisioterapeuta. Sempre poderás contar coa súa axuda para acompañarte no proceso. Pero despois, será moi importante que tomes ti as rendas da túa saúde. Xuntos, profesionais e pacientes, podemos conseguir que a dor non siga sendo un problema que afecta cada vez a máis persoas no noso país e no mundo.